O pasado 14 de marzo os bares de toda España baixaban o enreixado de xeito indefinido. Daquela a maioría pensaba que se trataría dun peche de 2 semanas. Sen embargo, xa vai alá mes e medio no que a hostalería permanece totalmente parada. É o caso de Sandra, unha xoven autónoma que rexenta dous locais en Rianxo. Pues por ahora lo llevamos bastante mal, porque al no poder trabajar y todo eso, no estamos cobrando ayudas ni nada, entonces al estar pechados no hay beneficios, no hay nada, cada vez hay más gastos y la verdad es que por ahora bastante mal lo llevamos. Nos acogimos a un ERTE, no despedimos a nadie ni tal, pero, bueno, por ahora non nos llegaron nada, ni ellos los ERTES ni nada, entonces por ahora la cosa aún está bastante fastidiada. Con esta nova prórroga do estado de alarma, os hostaleiros non acaban de ver o futuro con certeza e saben que están a cola no caso dunha desescalada progresiva do confinamento. Hai gente, hai informativos que dicen que, por ejemplo, las discotecas hasta finales de año ya no van a poder abrir y que los bares van a tener que tener un control, con una persona controlando, por no poder haber tanta gente como antes y todo eso. Pero, como non se sabe, como non dijeron nada aún y eso, non sabemos. Pero, bueno, que é bastante fastidiado porque supongo que el verano non lo podremos aprovechar como deberíamos. Confían en que a tempada estival non estea perdida por completo, aínda que son conscientes de que a volta á normalidade terá aínda que agardar. Yo confío y espero que podamos trabajar. Como trabajábamos antes normalmente no, porque supongo que non podrá haber tanta aglomeración de gente, ni tendrás que, o sea, tendrás que respetar los espacios por la gente y así, pero bueno, espero poder trabajar y confiar en eso, que poco a poco vayamos pudiendo otra vez retomar todo.